A situación de emerxencia habitacional que está a impedir o acceso social á vivenda na nosa cidade continúa a agravarse e a avanzar. Así o demostra que o precio medio dun alugueiro na nosa cidade se teña situado en case xa os 700 euros mensuais despois de acumular un incremento do 35% nos últimos 5 anos, pero que é un aumento do 50% na última década. Vemos, ademais, como continúa a restringirse a oferta con menos vivendas dispoñíveis para alugueiro residencial nunha cidade na que temos 22.000 vivendas baleiras segundo os datos oficiais do INE. E isto é resultado directo do avance da ofensiva ultraespeculativa que representan os pisos turísticos. Hoxe en Vigo temos 2.400 pisos turísticos, o que representa o 40% do total de vivendas de uso turístico nas 7 cidades galegas, cando hai apenas 3 anos tiñamos 400, facendo que hoxe por cada vivenda destinada ao alugueiro residencial haxa 5 pisos turísticos. E a este cadro xeral o que se está a engadir cada vez con máis crudeza e con máis dureza é a situación que padece a poboación máis vulnerável nunha cidade na que se producen de media un despexo cada 3 días e todos eles sen ningún tipo de alternativa habitacional por parte das diferentes administracións públicas. Sabeno ben as 25 viguesas e vigueses que están arestora pendentes de que se execute o seu desafiuzamento ou tamén as 21 persoas empobrecidas nunha clara situación de vulnerabilidade que fican baixo ameaza de perder o seu aloxamento polo feche da pensión Nosa Señora do Carme a partir do vindeiro 31 de decembro. E diante deste gravísimo problema da vivenda en Vigo, o que padecemos é a total inacción do conxunto das administracións públicas. En primeiro lugar, por parte dunha Xunta de Galiza que, a pesar de ser a competente en materia de vivenda, o certo é que nos últimos anos, dende o ano 2009, apenas puxo en marcha na nosa cidade 62 vivendas. E a proxección do Plan Parcial de Navia é de apenas 1.600 vivendas nunha cidade como Vigo, na que a día de hoxe xa son máis de 7.100 as persoas registradas como demandantes de vivenda protexida e social. Dito de outra maneira, ese plan parcial que cada semana anuncia 3 veces a Xunta de Galiza apenas vai dar resposta ao 25% da demanda de vivenda protexida que existe na nosa cidade. Engádese tamén o papel que está a xogar o goberno español ao permitir que a Sareb, que o Banco Malo, continúe a actuar como un fondo especulativo, como un fondo boitre, en lugar de poñer as vivendas das que titular a Sareb ao servizo do uso social desas vivendas, constituindo un parque público. E, por último, é evidente, claro e rotunda a posición de brazos caídos por parte do goberno municipal. Un goberno municipal presidido por un alcalde, Abel Caballero, que no ano 2007 prometía que en apenas 4 anos iba a poñer en marcha en Vigo 6.000 vivendas. Despois de tantos anos, o certo é que non puxo ninguna soa en marcha. E o único cambio que vemos é que Abel Caballero pasou de negarse a facer nada, afirmando que a vivenda non era unha competencia municipal, a amagar querer facer algo, pero apenas con xestos e retórica, pero sin ningunha decisión, sin ningunha medida concreta. A falla de vontade por parte de Abel Caballero e do seu goberno para atender o principal problema social da nosa cidade, que hoxe é a vivenda, é patente e está acreditado no feito de que 19 meses despois de que o Pleno do Concello de Vigo aprobase a moción do BNG de medidas para frear o aumento dos alugueiros e facilitar o acceso social á vivenda, o goberno municipal non executou 19 meses despois ningún dos seus 9 acordos. Non se avanzou na solicitude de declaración de Vigo como zona tensionada do mercado de vivenda, a pesar de que outras cidades galegas, como é o caso da Coruña ou de Santiago de Compostela, si o fixeron, a pesar mesmo de que o informe externo encargado por parte do goberno municipal demostraba, como levaba moito tempo a soster o BNG, que Vigo reúne as condicións para acollerse a ese mecanismo de intervención nos prezos dos alugueiros. Tampouco se quixo poñer couto de ningunha maneira o avance dos pisos turísticos, nin se aplicou a moratoria para que non se poña en marcha ningún só piso turístico máis na nosa cidade, e vemos como a prometida ordenanza reguladora ainda está nunha fase absolutamente previa, sin existir nin tan sequera un borrador.
O Goberno Municipal de Abel Caballero tampouco quixo poñer en marcha o plan facilitador do alugueiro con medidas concretas, efectivas, que permitan efectivamente que as familias traballadoras, que a maioría social, que a mocidade, poidan acceder a un alugueiro na nosa cidade. Nin moveu un só dedo para lograr a cesión das vivendas da Sareb ou da banca privada que foi rescatada con diñeiro público. Tampouco sabemos nada dun imprescindível plan de acción local para mobilizar ese inxente parque de vivenda desocupada, esas 22.000 vivendas que están baleiras nunha cidade que ten cada vez máis xente que non se pode permitir unha casa, pero que continúa a ter moitas casas sen xente. E non hai, dende logo, tampouco avances na planificación en detalle dos ámbitos que estaban previstos no novo plan xeral nos que se ten que desenvolver a meirande parte da vivenda protexida que tanto cacarexa Abel Caballero. Sin esa planificación en detalle, esas cifras, esas 14.500 vivendas con algún nivel de protección que se prometeron co novo plan xeral van ficar en papel mollado, van ser puro e duro fume. O único que se fixo até o momento por parte do goberno local foi anunciar a creación dunha empresa municipal de vivenda. E dicimos anunciar porque non existe nada, nin memoria, nin plan de viabilidade, nin estatutos, por non está nin constituída formalmente, nin registrada como tal. Cunha partida, ademais, orzamentaria absolutamente ridícula e insuficiente de 4,5 millóns de euros. Eses son os recursos que até o momento decidiu Caballero destinar a poñer en marcha unha empresa municipal de vivenda. 4,5 millóns de euros dun orzamento de máis de 400. E a outra novidade é tamén outro anuncio, a promesa no mes de xullo de que se iba a asinar un convenio coa Universidade de Vigo para poñer en marcha o Observatorio de Vivenda que tamén demandaba a moción aprobada polo pleno a moción do BNG. Un convenio do que non temos constancia de que se teña movido ningún só papel, do que non consta ningún expediente nin tan sequera na administración municipal. E é por iso que diante desta gravísima situación, pero sobre todo diante da falla de resposta e da frustración que está a xerar en amplas capas da nosa sociedade que ven como as administracións din querer facer pero non fan, o BNG vamos a promover no vindeiro pleno unha moción urxindo a aplicación de medidas diante da emerxencia habitacional en Vigo. En primeiro lugar, exixindo que se garantan alternativas habitacionais ás persoas vulneráveis en situación de vulnerabilidade social ou en risco de desafiuzamento. Ningún despexo máis, ningún desafiuzamento máis en Vigo sen alternativa habitacional. Mais volvendo a reclamar con absoluta firmeza que Xunta de Galiza e tamén o Goberno do Estado cooperen para frear o aumento das alugueiros, pero o que é máis importante é reclamando, exixíndolle ao Goberno galego de Alfonso Rueda que exerza dunha vez as súas competencias en materia de vivenda na maior cidade do noso país. Unha moción do BNG que volve a exixir, a reclamar, a demandar ao goberno municipal que pase das palabras aos feitos. Porque os centos de familias traballadoras que están vendo como non se poden permitir o luxo de viver na súa cidade. Os millares de mozas e de mozos de Vigo que non teñen a oportunidade de poder emprender un proxecto de vida autónomo, de emanciparse, porque non teñen dereito a poder vivir na súa propia cidade, o que necesitan dunha vez por todas son medidas, son feitos e non máis discursos.